Sé que nunca é tarde para sacar a relucir a coquetería. 82 anos tiña Concha cando chegou a ser Miss Fotoxenia e Miss Elegancia. Ímola a coñecer esta tarde. Recibimos a Concha. Que vou a nombrar mis curiosidades porque estaba aí exixando a ver cando lle daba entrada. Moi boa tarde, Concha. Hola, buenas tardes. Como está? Estaba deseando entrar, xa. Sí. Séntese aí, por favor. Séntese aí. Vi a xixar a ver cando entraba, cando non entraba. Claro. Está guapísima, Concha. Que vos está guapísima. Tiño 81 anos. Eu dixen 82, fai un rato. Ai, xa lle puxen un de máis, perdón. Bo, esa igual. Bueno, é igual. Está como de 15. Ai, como diría, estou como de 15. Volvería aos 15, Concha. Que? Volverías aos 15? Volvería, pero non se pode. Pero non traballar tanto como traballaxes, verdad? Moito, traballei moito. É moita miseria cando me criei. Sí? Moita miseria. Pa acabar sendo mis. Bueno, fun dous anos. Que ben. Bueno, a filla... Vostede si me ven berrar un pouquinho de máis é que ten problemas de audición, claro, Concha. Por eso lle chillo un pouquinho máis do habitual. Inda que eu son bastante... Xa, eu xa son bastante chillona. Eu xa tiño visto. Veu a Melide cantar. Veu a unha parroquia cerca de Melide que se chama Olivoreiro. Olivoreiro. Mira, Concha, vamos ao do teu domís. Sí. Resulta que un ano que ganaches ti... Sí. Fun a cantar eu ali, o certame. Sí, o primeiro ano. O primeiro ano, sí. E logo dinche, sorte. Claro que me deu suerte. Mira, que ganaches daquela? Miss... Miss... Elegancia ou Miss Fotoxénic? Fotoxénia. Sí, no. Miss Elegante. Miss Elegante. Sí. Miss Elegante. O primeiro ano. E o segundo... Como é... Miss Fotoxenia. Sí. Segundo ano. Se sabe máis que a mí. Mira unha cousa, Concha. Sí. Ti traballaxes moito no campo, non? Moito. Eu con moita miseria. Tiñas moitos animais? Tiña. É miña nai impedida. Andaba allí así, todo así, arrimado a unha vara, non podía facer nada. E despois veo dar a luz aquí a Santiago, porque lá na casa, claro, estaba así tulleita. E despois... Estaba no hospital, perdón, que o chamaban Santa Ana ou así era. Nacín o día 12 de octubre, ás 10 da mañá. Anda! E despois dixe, sei que estaba unha monxa con ela. E dicíalle a monxa, mire, agora... Acaba de ter a Concha, que é a cousa máis bonita do mundo. Sí, e dixe, agora ten que deixar aquí a pequena que usted non é capaz de gobernala. Ten que deixala aquí. E dixo ela, ai non, eu a levo comigo porque chegam dos outros, e vexo os outros, e non vexo ela, e acordase-me moito. Esa lixe ti que é a cousa máis bonita do mundo. Mira que eres coqueta, Concha. Son coqueta. É que é? Presumida. Sí. Sí. Eu que son é moi faladora. É moi faladora. Así, pero hai que ser faladores. E agora é que vou bailar, que nomás moito bailaba. Baila, gústache bailar tamén. Gústame bailar moito. Porque creo que vas os fins de semana bailando. Ali en Melide, ao Centro Social dos Maiores. E vas a bailar? E imos para ali e pasámoslo moi ben. E Melide está moi ben, porque veñen da Arzúa, veñen da Gulá. De todos os sitios da Redonda, de Toques, todo por ala. Todo por ala veñen para Melide. Ai, que ben, o pasas logo. Ai, pois, e Melide, para ser un pueblo pequeno, hai... Tampouco é tan pequeno. Bueno, hai moitas cousas. Xa, hai de todo. Mira, quen te animou a presentarte ao concurso? Quen me animou? Sí. Pois que animou non sendo vai, a miña filla está aí. Porque a miña filla está aí metida no tamén, traballa... Ela foi a quen te animou, non? Foi Ángeles. Foi a Ángeles. Pois témola esta tarde aquí con nós. Vamos a recibir a Ángeles aquí esta tarde. Mira que guapa ela tamén.
¡Otra Miss! Hola, tenemos a otra Miss. ¿Cómo estás, Ángeles? Hola, ¿cómo estás? Siéntate para ahí, por favor. Esta. ¿Esa qué? Tengo tres. Esta es do medio. Es do medio. Es do medio. Pero es muy buena. Son todas. Son todas. Las tres muy buenas. ¿Qué? Mira tú, Aray, cómo se está poniendo. Se me fue emocionada, se me va a entrar. ¿Qué me traes? ¿Qué traes la man? Pois traio os tocados de cando levara, de cando foron de mis do primeiro ano, de Miss Elegancia, e o tocado de Miss Fotoxenia. Ah, sí. Por favor, pero menudo os tocados, a ver este, outro. Pero este é unha divinidade. Ai, que bonitos, por favor. Mira unha cousa, a quen lle fixo máis ilusión? Eu penso que a min. A ti? Eu penso que a min, sí. Por que animaches a ir? O que necesitabas que ela salira? Sí, bueno, que vea moito de atrás. A historia vea moito de atrás. Ela estaba baixo unha depresión grande. Sí? Porque morreu o marido hai 4 anos. Vaya por Dios. E ela foi que me quitou para diante. Bueno. Deu-me que tiña que salir, A veces tiña nervios, a veces me pasaban. Deu-me guitar por aí. E Ángeles foi a que animou a presentar o concurso. E vean moito por onde a mín. É que eu vivo nunha aldea cerquinha de Melide. E ela vive en Melide mesmo. E ti, colleches, apuntaxe a túa nai ao desfile. As minhas irmás tamén axudaron moito. Axudaron túas irmás tamén, claro. Todas axudaron. Pero, bueno... Pero, aparte, tamén meteches en... A que fora clases de memoria... Metechelas en bailes... Sí, bueno, eso está indo a actividades ali ao Concello de Toques. Para que non estuvera soa, claro, animaxela. Sí, bueno, porque vamos a ver, unha depresión, xa se sabe que unha depresión, madre mía, é unha enfermedade bastante fastidiada. Ela, pois, quedou, botou 2 anos sin salir da casa chorando, que non se queria salir de ningún lado, chorando, porque non queria salir dali. Vamos, Entón, ti dixetes... A chegar 2 anos estaba co luto, e dixe, bueno, hasta aquí chegou a historia, agora xa non quero ver máis luto, sacame a roupa negra de encima, e vamos a vivir a vida o mío que se pode, porque ela acababa con ela, mas acababa, ou seja, non soube lá, ela tamén estábamos mal. Entón, intentei, dentro do posible, a sacala para fora da casa. Costou-te moito traballo, que se presentara ao concurso, sí? Sí, tamén me costou moito, sí. Pero traballei moito. Bueno, pero iso non está preguntando, muller. Estou preguntando eso, concha. Pregunto-te se... Tuveron que convencerche moitas para ir ao concurso. Sí. Ti non querías, de principio non querías ir. En principio non, pero despois estaba contenta. Ensayabas pola calle, o paso que tiñas que dar pola casa. Sí. Como sería, Carmen? Ou Concha, perdón. Sí. Como sería? Como sería o teu desfile aquí? A ver, desfile un pouquinho. Desfile-me aquí. Como sería o teu desfile? Así. Anda, media volta. Vente. Anda, mira que tesa. El ojo. Ai, si me gusta. Moitas gracias, Concha. Mira, e os tocados que foron... Que nos fixo ti? No. O primeiro tocado xa viña na boutique onde compramos o vestido. O segundo non. O segundo tuve en que... Mirei moitísimo internet para ver que me facía tocado. Pasei... O sea, que non había... Porque, claro, era a xogo co vestido. A xogo cos vestidos. A xogo cos vestidos. Ai, creo que temos aí os vestidos! Unha cousa é falar e outra cousa é velos. E temos os tocados e teño os vestidos. O que non sei é cal foi o de Miss Elegancia e cal foi o de Miss Fotoxenia. O azul de Miss Elegancia. O azul de Miss Elegancia. De Miss Elegancia. Vale. 2016. Ben, aquí, para que o sabes ben, aí está. Ese foi o ano que estuve en Olí, o azul. Estaba atado, sentado en Libén. Quén escolleu os vestidos? Ai, pero son fermosísimos. Ese outro? Entre mi mamá, seu. Ai, ese rojo. Ese divino. Porque me dixo, ela, agora este ano vai ser de corto. Foi cando foi de corto. Madre mía, pero... Irías guapísima. Con cuidado e clarirías. Había 50, non sei cantos eran. 53. E ganamos 6, non máis. Anda, tía que sorte. E as veciñas que te dixeron, Concha? Que me dixeron? As veciñas. Onde este tan guapa? Ai, as veciñas non me dixen nada, terían envidia. E claro. Ai, guapísima. Claro, que eu quero que na casa tamén vexan como lle quedaban os traxes. Que fermosa!
Este o de mis, perdóname, fotoxenia. Sí. Aí temos que fixar un pouco, no ven que dan cámara, entón. A ver outra foto, a ver. Ay, a ver que outra foto me ten, dais. Vostede ten algo polo que matarían toda a xente que traballa na televisión. Sí, que sí. A fotoxenia, o de quedar ben na cámara. Mira que guapa. Esta outra. Sí, ese é do primeiro ano. Sí, mis elegancia. Concha, cal che gustaba máis dos dous? Pois, bueno, eu... Logo, a mín parece-me que logo me gustaría tanto azul, non sei. Por qué? Porque era longo? Claro, como era largo, parecía que espantaba máis. Espantaba máis, non dices? Que espantar? Perdí. Moscós, como a ti, espantados. Pois pues, no. A mí se me espantaches. Ala, veña, vou, deixo os vestidos. Levo os vestidos, levos. Necesitamos ese asento para dentro un ratiño. Aí vai. Cuidado co lazo. Ay. Así vai ben. Así vai ben, perfecto, venga, Quique. Vai. Moitísimas gracias. Ese non para enxou, non vos preocupéis. Concha, esperabas gañar algún premio? Eu non iba por ganar, eu iba... Ibas para pasarlo ben. Claro. Que eu por ganar non iba. Ai, eu deram un ramo de flores. Anda! Sí, a máis unha caixa de melindres. De melindres? Sí. Como os que me trouxestes hoxe a min? Que están buenísimos. Pa chupar os dedos estaban, Ángeles. Moitísimas gracias por traernos os melindres. Nada. É cosa dela. Bueno. Ti como viste a tua nai desfilar, cando desfilaba, Ángeles? Ai, madre, o primeiro ano, vamos a ver, este ano vivino ben, pero o ano pasado era o primeiro ano, buah, eu... Debe ser unha das últimas cando lle deron o premio, foi casi o último de todo. Cando dixeron, mis fotoxenia o nombre dela, bueno, aí, uf, desboque, uf, xa, madre mía, non o creía. Ela estaba arriba e, bueno, veo, había bastante normal. Pero desde abaixo, cando oi un nombre dela, madre mía, xa, boa. Mira, o sea que fixestes unha festa ao chegar a casa impresionante, non? Moita emoción. Tiña moita ilusión. Ángeles. Bueno, celebramos a nosa maneira, sí, na casa, a nosa maneira. Pero a emoción foi moitísima, eh? A do ano pasado foi moitísima. Poita, pasástelo en grande. O primeiro ano, sí. Porque non esperaba... Además que ela, claro, ela verse distinta, porque claro, a imagen de miña nai é moi distinta, vela día a día, na aldea. Ela vive na aldea, entón, pues, agora non ten ganado, pero tuvo sempre ganado. Claro, de vela a diario, claro, seguramente cunha bata posta ou cun bandil, claro, para andar pola leira, vela así toda guapa que me veo o programa. Claro, traballare. Mira, a elegancia tamén levase no día a día, o sea que usted sempre foi elegante. Bueno, o que pasa que como tiña que traballar, claro, pois claro, non vai ir así a leira. Claro, lógicamente. Claro que non vou ir a leira así, pero foi moi esclava, porque miña nai non podía, estaba impedida. Usted puxo xa a cargo de toda xuntou, a familia. Xuntáronse, tres sin andare, ela non andaba. A outra irmá que teño eu, tampouco non andaba, porque non andivo ben gobernada, e tardou tres anos en andare. O sea que tú ganai fixo xa cargo de todo, xa tuvo que traballar... Última, fui na última, e tampouco non andaba. Claro, vai, por Dios. E despois, dicía a monxa, a miña nai, que deixa que é pequena, que non podo gobernar, ah, xo a casa vexe os outros, e na vexe ela dame pena. Era bom. Mire, Concha, ahora que falamos da familia, sí. Deixeme que entre seu curmán José tamén. A ver que opina desto, que usted me está contando. Recibimos a José esta tarde. Ay. Que é José? Concha, José. Otro elegante. Sí, me é o primo, sí. Foi un placer. Igualmente, sente aí. Gracias. José, como veu o desfile? De maravilla. Ben, e usted nos animou? Animou. Bueno, que nos anima, vamos, eu polo que me tocaba. Sí, mujer, sí. No, pero digo usted, participar. Ah, bueno, mujer, no sé, pero non teño cualidades para eso. Como non ten cualidades? Bueno, menos da percha. Mujer, bueno. Menos da percha ten. Vaya, gracias por lo mirobo, pero ay, no. Ahora no 2018 tense que poñer así sí, o concurso, ten que presentarse este ano o concurso de... Non me comprometa que... Que lle pareceu, Concha? Bueno, pues mira, por lo que me tocaba...
O sea, por los ramos familiares, eso, pues, una maravilla, sí, hasta me emocioné, de verdad. Estaba muy contento. De verdad que sí, porque, bueno, para mí siempre fue a hermana que no tuve, ¿no? Por lo guapa que estaba, que hay que reconocerlo, que estaba muy guapa. O sea, que Ángeles a sus hermanas hicieron un trabajo con ella ese día maravilloso para dejarla hermosísima. Sí, sí, sí. Sí, porque además que a fuerza de voluntad que tienen a rapazas para... Sí, sí. Pero es que aquí a Concepción ya siempre fue casi como... Que yo diría Teresa de Calcuta de la familia. Teresa de Calcuta de familia. Sí, sí, porque mire... Sí, nos, perdón. Perdón, ay, perdón usted. No, no. Mira, por ejemplo, mira, yo recuérdome que desde neno son 6 o 7 años más joven que ella. Y recuérdome, pues nada, todo recuerdo. Ella siempre estaba... Pendiente de los demás. Como decimos en un pueblo, en las duras, en las maduras, en todo, ¿eh? En las duras, en las maduras. En todo, en todo, en todo. Además que no es de lágrima fácil. Que ten coraje. Una mujer ten que coraje, tira para adiante con que llevo. Mire, esta nació en Santiago, en el hospital de Santiago. Pero claro, era bien camino de todas, a madre, que era tía mía, pues tuvo un parto difícil, ¿no? O sea, fue una mujer muy luchadora durante toda su vida. Toda su vida. Yo quiero yo preguntar, ahora supongo que estará guapa así día, ¿no? Y tiene casa, ¿no? Ahora sí. Ahora está bien, pero cuando me crié estuve muy mala, trabajé mucho. Pero eso dejámoslo atrás, que eso se pasó. Se pasó. Chao. Mira, vedela más contenta ahora, Ángeles. Oh, sí. Sí, ¿no? Nada que ver. Valenlle moito de terapia, esos wow. Bailes de domingo a la Melide. Ahora xa pídele por ir. Xa pide. Antes tenía que sacarla pa fora, o sea, da rastro, porque a forza. Pero xa pídele por ir. Pero me gusta. Joder, controlan ya que ahora cheja. Ah, pues... Ah, fillas, controlan ya ahora. No, pensé que controlaban ahora. Entramos a 6, non. Sí, e salimos a 8:30. É a bailar seguido. Sí, ali toca seguido. Mire, que é o que máis lle gusta bailar? Pois, a mí me gusta... O merengue, o paso doble... O paso doble, tamén me gusta moito. O bailar gusta moi bailar. Pero, cando era má nova, agora xa... Santi, cando poidas, traeme un micro, por favor. ¿Cando? Porque Ángeles me parece que canta ahí divinamente. Ay, canta muy bien. Canta muy bien. Eu basta que me digan por ahí que alguien canta, que eu xa lle poño o micro xa. Rápidamente, que me canta. Pero houve festa... ¿Dónde foi? Eu Melide. Foi a Melide e cantou no... Donde estaba no... escenario, da sí, festa. Sí, sí. Bueno. Pois eu quero que me demostre hoxe, porque ten unha sorpresa para vostede. E toca a gaita. Ángel, tamén toca a gaita. Sí, sí. Cantou, anda. Sí, cantou. Ángeles vai llevar unha sorpresa a usted esta tarde. Bueno, a ver se me sale, A ver, bueno... Xa está preparada. Queres poñerte de pé, estás máis cómoda como no, queres, aí sentada. Pero a ver se me sale. Toca a gaita que llega. A gaita, outro día tócanola. Bueno, vou cantar unha canción dedicada a miña nai, pero a ver se no me poño máis nervioso do que estou, A ver se lle gusta, sale. Que está dedicada a usted, Concha. Sí, tranqui. Mamita de mi querer, te adoro, tú eres mi cielo. Te canta mi corazón, tuyo es mi amor verdadero. En este día de placer, te traigo una serenata. Sin ti no hay luna en el cielo, sin ti no brilla el lucero, y el sol no dará esplendor. Sin ti no hay luna en el cielo, sin ti no brilla el lucero y el sol no dará esplendor. ¡Bravo, Ángeles! ¡Bravo, la segunda parte. Mamita de mi querer, te llevo en mis oraciones, tú que me diste este ser. No pusiste condiciones, jamás te podré pagar la dicha que hay en mi vida,
por siempre te adoraré y con mi voz gritaré por ser madre enternecida. Por siempre te adoraré y en mi dolor gritaré, madrecita de mi vida. ¡Bravo, Ángeles! ¡Bravo, bravo, bravo, bravo! ¡Gustoulle, Concha! ¡Hay que querer! ¡Gustoulle! Pues mire, ¿qué tema hay sorpresas ahí para usted, mire? ¡Oh! ¡As flores! Sí. ¡Ángeles, explícanos! Un ramillo de flores. Para mamá. ¡Ay, qué bonito! ¡Vaya ramillo! Por hacer posible que me fuera a mis, que se me presentara a mí. ¡Ay, porque... Dios mío! ¡Ay, Dios mío! ¡Gústalle! Moito. Pero ainda tengo outro regalo aí, a ver, aguanto eu desto, a ver. Pon aquí, que está esperando que lle quede con él. Pon aquí. Pero poño aquí, para que diga que tengo outro regalo. No, que é seu, palabra que é seu, que é seu. Ai, que bonito, ai, Dios mío. Ai, Dios mío. Pero sí, es ateu. No, es para usted también, pero es de su filla. Sí. Su filla trouxe ellos para ustedes. Ay, bueno. A ver, abro a ver qué. Abre yo, tío. ¿Qué abre? Hombre, claro. Ayúdame, tío, pile. Queremos saber. A ver. Ayúdame, tío. Ayúdame. A ver. Yo por un lado, usted por el otro. A ver, rompe, mamá, rompe. A ver, así. Ay, ¿qué será? Ay, ¿qué será? ¿Qué será? A ver, a mí debo un papel y usted abro ahí, a ver. A ver, abre ahí. Ahí. A ver. A ver. Vamos a poner a la cámara, para que no lo vea. Las tres fillas, las tres fillas aquí. A ver, ¿cuándo leo yo qué pongo? Sí, leti, pili, mira que lle pon, Concha. Sí. Después de toda una vida de trabajo y esfuerzo que dedicaches a tu familia... Durante todos estos años, as túas fillas agradecenche o bo comportamento nos vos e nos malos momentos e longo de todo este tempo. Pili, Ángeles e Conchi. ¡Ay, apuñaron os tres! ¡Apuñaron os tres! Puxeron as tres fillas este regalo. Gustoulle. Mira, enseña, veña, enseña así, mira, toma. Así, pon aí, ala. ¡Ay, qué fermoso, de verdad! Ala, sí. No, poño así. Así, ala. Pues, que esto es hermosísimo, no me digas. Que Miss Nai. Eso totalmente. Yo creo que más que fotosenia, sí, más que elegancia es Miss Nai. Podemos eso poner tan una bonito, banda que pusiera Miss Nai poníamos ya hoy. Ela es mis fillas. Totalmente. Porque también os está demostrando ahora mismo. Nos tenemos que seguir con programa. Fue un placer. Concha, gracias por todo. Gracias a usted, gracias por todo. Gracias por todo. A todos. Muchas gracias. A todos. Volva cando queira. Ay, bueno, Quique, ¿qué vais? ¿Con qué hay? Que no esquezas flores, ¿eh? No, no, las flores son suas también, Concha. No, las flores también. Bueno. Sí, que mira, que me debí de portar hoy, porque mira. Mira, qué merenda me trae aquí. As mans arriba, por favor. As mans arriba. Pili Pampín, Xan. Qué pesado. Xan Pili. Xan, ¿cómo estás? Pesado, Tino. Aquí, yo pensé que me ibas a poner a merenda. Un piño de educación con los convidados, no me echabas pesado nada. A ti, perdón, Xan. Siéntate, porque este hombre, xa ven. Ay, Xan. Ti no sabes cómo arrecende esto. Ten tantas cosas que contar. Porque mira que... ¡Ay, chuleta! A esta hora no. Xan es responsable de que los porcos celtas, que él... Non cría, coida, mima e trata moi ben, teñen unha alimentación tan exquisita, case mellor que a túa e a miña. Que cho conte el, quedáis aí todo iso. Volvo agora. Anda. Bueno, xa, xa un pouco, pero bueno. Benvido, meu rei. Gracias. Benvido. Empeza a contarnos, que nos traes esta tarde? Pois mira, son os chorizos de porco celta. Anda. Chorizo rubio galego, que é o mellor chorizo do mundo mundial. Mundial. Este chorizo que é unha mezcla de porco celta con porco blanco, que é un, bueno, un porco blanco alimentado a cereais. Entonces é a diferencia entre un e outro, ¿no? Podese ver o chorizo de porco celta, como calquer produto de porco celta, sempre ten que levar este sello de raza autóctona, sí. Porque o porco celta tuvo a punto de desaparecer, non? Sí, viñeron os americanos a meternos aquí o porco este blanco que en tres meses colle kilos. Entonces a xente, como porco celtos, que dicían antes, ten que ter máis de 2 agostos para que seña carne boa. Como outras tantas cousas, sí, cambiándose a producción, a rapidez pola calidad. Mira,
¿Cómo distinguimos un chorizo de porco celta a un chorizo de porco blanco? Pues mira, estes chorizos levan o mismo pimentón, o mismo sal, os mesmos pesos, condimentos e todo. Mira que diferencia hai dun de cor dun chorizo a outro. Como ves, o chorizo de porco celta é moito máis oscuro. O sea, que este sería o do porco celta... E este é un porco de normal, porco blanco. Mira, este sería de porco celta e este sería de porco blanco. Xa o color é máis, moito máis clariño. Podese ver na carne, aí, nas chuletas. Ai, é verdad. Nas chuletas podese ver aí a carne que é moito máis vermella. É unha carne máis, máis roxa. E estas... As do blanco... O porco ibérico está máis grasinha, non? Sí, hai varias de porco ibérico teñen, que teñen... Grasinha da boa, quero dicir, sí, que está, eso está buenísimo. Calquer animal que esteña alimentado con comida natural cría grasa. O que non crían grasa son os piensos. Por exemplo, estas son as chuletas de un animal de un porco industrial, normal, que en tres meses collen 80 kilos, non ten grasa. Non? Este é un lomo dun porco que pode ter 3, 4 meses cando sacrifican, e este é o lomo dun porco celta que con 2 anos. Mira a diferencia. Madre mía, que come un porco celta? Os porcos celtas son os animales pasteiros. Vou seguir falando, porque está, por favor. Os porcos celtas son animales pasteiros, gustalles moito comer erva. E despois, na época de ano, pois comen, cando hai landras, landras, cando hai bellota, bellota. E despois, o alimento característico dos porcos, porque cando lle preguntas a alguén, cal é o alimento característico dos porcos? Todos din, a castaña, a bellota e tal. Eu creo que en Galicia é o nabo, o grelo. O grelo, xos gusta moito, aparte que é unha planta que empeza a dar follas en novembro, decembro, e hasta o mes de marzo están comendo grelo, xos gusta moito. Eu creo, eu teño entendido que ti ten os porcos como se foran animales de compañía, totalmente. Que estes tanto cariño, que os mimas de semexante maneira, que sei que é un placer verte como mimas a eses porcos e como mimas... Son animales... E, bueno, agradecen que ter o bon trato, non? Podes ir a ver, Xan? Sí. Ti onde estás? Contanos. Onde estás? Pois estamos en Monterroso. Como se chama a túa empresa? A nosa empresa chamase Horta Teodoro. Horta Teodoro. Horta Teodoro. Isto, Teodoro era meu avó. Entón, cando empezamos coa empresa esta, miña muller era educadora social no Ayuntamiento de Lugo. Sí. Daba, bueno, estaba con nenos con riesgos de exclusión. Entón, ocorreu-se nosa idea de, pois, cantidad de xente, as problemáticas que hai de traballo e todo eso, por que non aproveitamos o que nos deixaron nosos avós, non? Por que ti, perdón, ti onde traballaba, Xan? Eu anduve navegando, fui un mariñeiro, cociñeiro, fui un home de... O sea, que tipo xa aventura, tamén, porque de porcos en eso non creo que non era nada, ou si? Non, bueno, con porcos os que vivían na casa do meu avó. Bueno, os que vivían na casa do meu avó, claro está. Eu no campo era unha das cousas cando... Criei en Ferrol, pero cando tiña oportunidades fines de semana ou vacacións, iba a casa do meu avó a andar co carro, coas vacas. Cando tiña xa 10 anos, meu avó me dicía, xuga as vacas, metes no carro, elevame a tal sitio o carro para... Que se hoxe ven un neno con 10 anos en carro de vacas, e ten os pais na cárcel. Totalmente, casi. O sea que definiches montar esta empresa. Tiemas a túa muller. Sí, para facer campos de traballo. O sea, unha das cousas era que pensamos que estamos en eso. Necesitamos moita financiación para lograr o que queremos, non? Sí. Nos puxemos uns objetivos moi altos. Cando nos puxemos ali, o primeiro, dixemos, do campo se pode vivir sin ter que gastar 300.000 euros en vacas de leite, cisternas, unha salvajada. Quén se vai a volver ao campo tendo que gastar 300.000 euros? É difícil, non? Vivir só das subvencións, despois, ao final, non? Unha ruína que está pasando. Sí. Nos puxemos o primeiro ano ali, diante dos paisanos, dos veces. Aí van o matadeiro. Ten que estar todo regulado por sanidad, loteado e todo eso, non? Vos seguide. Ni se te ocurra, vamos, ni se te ocurra porque levas. Como disparou a man, mira como... No verano collimos 80 sacos de patacas, de 50 kilos, traballamos moito, eso sí. Caramba, pero de traballar. Pero non pagamos os gimnasios para facer deporte. Non fai falta. Con simplemente pasar o sacho, despois ca machada cortar a leña. Cortar a leña po inverno, botamos patacas, viña algún veciño por aí que os facemos eso con trator. Que non, que queremos facer a mau,
para demostrar que sí es posible a volta ao campo e poder facer isto. Para acompañar todo isto, porque sabes con isto como recende. Aí sacaches ben o tema gusto que eu quería traer, o bocadillo. O bocadillo. Nos medramos en da escola con bocadillo de chourizo, de salchichón, que tamén faz ben bo. De súpeto hai un butido, houve un sano que quedou... O familiar, que xa vende dentro, non? Ese espírito que tes ti polo campo e por os animais, porque teu abuelo inculcou xa ti eso desde moi pequeniño. Sí, era outra forma de ver a vida, non? Antes unha persona con 18 anos, con a man diante de detrás, botábanse ao mundo e compraban un terreno, facían vida. Hoxe a xente nova está esperando a ver se o abuelo lle compra un BMW, non? Totalmente. Mira, canto tempo tardas en matar un pouco? Porque matadelos vos ali ou van ao matadeiro? Van ao matadeiro, claro. Vai, van ao matadeiro. Ten que estar todo regulado por sanidade, loteado e todo eso, non? Vos seguide, vos seguide. Ni se chocurra, vamos, ni se chocurra porque levas, levas. Como disparou a man, mira como... Mira, decías que un porco blanco... Non era por ti, Quique. Un porco blanco medranxegidas, verdad? Medranxegidas, pero... Falas, muller, queda fatal. Queda fatal por a televisión comer mentras falas, entón eu estou aquí para probarlo. Sí, pero non estou comendo, por eso deixa a pueda... Se veño eu para probarlos, home, muller. Por lo menos podes saber traído un cacho de pan para acompañar todo isto, porque sabes con isto como recende. Aí sacaches ben o tema que eu quería traer, o bocadillo. O bocadillo. Nos medramos en da escola con bocadillo de chourizo, de salchichón, que tamén faz ben bo. De súpeto hai un butido, houve un sano que quedou así como, bueno, non sabemos moi ben se vos, se non. Beneficios dun embutido natural, como que facedes vos. Para que entendamos que podemos volver ao bocadillo... Que sano, queres dicir, si é sano. Claro, sen medo ningún. Moito mellor que a bollería industrial que metemos por aí, non? Claro, eu creo que un chorizo é un pouco de touciño, non? Mira, unha... Mirade. Mira, esta panceta... Isto está, bueno... Unhos amigos que viñeron a casa, trouxeron as nenas e viron os rapazas de 11, 12 anos e viron o touciño colgado na lareira. Dixen, e iso que é? Pois é touciño, expliquei esa parte do porco, dixen, que asco. E dixen, pero non che gusta el bacon. Dixen, el bacon me encanta. Claro, entón. E tan pronto lle expliquei que o seu bacon probou no... Ti biches que chuleta? Bueno, casi un chuletón. No, que... Bueno, pois vai comendo. Non teñen de comer aquí. Vai comendo. Tranquila que non teñen de comer. É para que non estés aí. Mira, que máis produtos tes na horta de Teodoro? Pois produtos de porco celta, menos o lento do porco que non lle damos collido, do resto, desde o rabo hasta a orella, vamos facéndolles de todo. Todo, o sea, que vendedes... Si, vamos facendo o tradicional, gustaríame facer a chanfaina, que se facía pola zona de Moeche, que miña nai facía moi ben. Que é a chanfaina? A chanfaina é un embutido que se fai en un sitio moi concreto, que é a zona de San Sadorniño, e Moeche, as tortigueiras, pero tortigueiras xa non. Hinchaban a vejiga do porco, entonces dentro da vejiga botaban trozos de carne de cada parte, fariña e milla, bueno, moitos condimentos, e metían a cocer, quedaba como un balón de fútbol. Como se fora un botelo ou algo así. Non, máis grande, máis grande. Máis grande, totalmente redondo, e cocíana no caldeiro de cocer os porcos. Ten que ser un sabor, como no forte, pero... Pois se cortaba en rodaxas como se fora mortadela, unha mortadela enorme, e se comía así, fría, como se fora embutido, ou a veces pasado pola sartén con cebola. E eu levaba a escola de neno, e cando me vían os nenos urbanitas de Ferrol, me dicen, e iso que é? Nocilla. Nocilla! Ah, pero iso non había oído falar dela, ves? Pois ten que estar boísimo. Cantos porcos tes agora? Pois entre pequenos, o número exacto non o sei, pero bueno, andaran cerca dos 100. Son seus cuantos, non? Sí, entre pequenos. Xa non son controlables, xa... Están en diferentes sitios, están aí... Pero en liberdade están. En liberdade, sí. O sea que a finca debe ser pequena, non? Ao revés. Temos o monte acumulado ao lado, e, bueno, os unhos están sen unha finca, con mellor ten unha hectárea e pico, cámbianse para outro lado... Se neva este inverno, tes que ir a velos. Se neva. Se neva, porque están ali entre a neve tamén eles, é fermosísimo. Eu vin imaxes de onde están, e aseguro-te que preciosísimo ir ali. O que pasa é que logo coñes de cariño... Pois anímate un día que neve, levasme a horta de Teodoro. E pasamos ali o día. E pasamos o día. Pero non podemos comer. Ai, non, sí. Como pa ir ali e non comer estes manxadas que nos troixo aquí o Xexán. Que de verdade que sei capaz de fame la casa. Foi un placer terte aquí. Moitísimas grazas por enseñarnos
o que dices, porque eso está todo buenísimo. Créanme que está buenísimo, que si yo probé, o próximo día tens que invitar a esa mesa tan maravillosa de comida que tens. Ai, cando que irás, cando que irás. Vente, vente, vente que xa ves ahora. Ves ahora mismo, porque así... Hoxe invitei a Guillermo Pinto. Sente Guillermo Pinto. Dale o que queiras. A la mesa. Y también choricito para que piquéis. Necesitas un coro. ¿Qué te parece? Que doy un poquinho a... O tema que doy, Bueno, que es más pegadizo, Déjame un segundillo, micro. Un segundillo, por favor. No, sonido. Y espera, que llevo melindres para la cena y un poquito de chorizo y la sobremesa. Que pili pam pim poida gozar. Proba un poco de carne mullida. Santi, clines, por favor. Señoras y señores, compren o CD mi mejor amiga Guillermo Castro. No Quique Morales, olvídense de Quique Morales. Mira, aquí que habría que decirle, come e cala. Esta tortura estaba no guión. No creo que no, porque si no, no veño. Come. Me quiero ir a una sorpresa. Prueba, Guillermo, que esto está de película. Sí, Mira. Encantoume escoitar unha canción de amor despois de escoitar unha historia de amor tan bonita como a da muller. En realidad, o que me gusta é alguén que se presubila con 50 anos e ten aínda outros 30, 40 para vivir. Eso é unha sorte. Canto nos quedanos para poder presubilarnos? O que estou mirando é comer. É que mira que nos trouxo Ángeles Melindres, E mira que deixaches po equipo. Mira. Vergüenza. Mira, que esa está ben. O sea, dedicouse antes do programa a repartir todos os melindres. Eu, xuroche, que provei un e medio. Outro día vi que comín enteira. Cosa como son. A ver, falamos todos. Que estamos aquí demais eu falando de... Os melindres xa serían. Non trae a cazadora porque non lle vale, digo todo. Seguro. No, os melindres eu sei que comí chismes de un e medio. De verdade, Siéntome un pouco controlado. Eu non probé, a verdade, que estades falando de subilaros, subilarse así, non me subiro nunca, Se o traballo me traen todo isto sempre para comer... Sí, iso sí que é verdade, Acaba de calarnos así, plan, os nosos invitados sempre nos tratan de maravilla, mira que menos coigan. Ademais, digo unha cousa, o porco celta non está prohibido para nada. Polo tema do colesterol, as grasas, esas cousas. Ademais, como está criado en liberdade e todo, é moitísimo máis sano. Máis sano. Por iso preguntaba eu, que agora hai moita xente que lle ten medo aos bocadillos de embutido. Que ten embutido? Embutido malo, o que non sabes de onde ven. Pero que podes ir coñecer os animais. Está totalmente artesanado, non está a carne picada e o pimentón, esas cousas. Ti podes comer medio kilo, isto non engorda. Os melindres tampouco. Engorda que nos come, pero non pasa nada. Efectivamente. Guillermo, Pili quedou enamorada do disco, Estou facendo propaganda para que merquen os discos. Moitas gracias, Pili. Para que os merquen, por favor. Hai moito traballiño, É do que vivimos, Hai que marcar os CDs, por favor. Venga alguén un pouco así guapo que canta ben, xa toleades, Xa toleades. Que nos vamos. Un pouco guapo, dixo. Un pouco guapo. Bueno, pero foi con cariño, Un pouco guapo. Bueno, come de calade. Ahora non o dá remendado, este. Mira, tens que quedarte con a camiseta.